Ben, quixera, antes de entrar en algunha consideración co señor conselleiro, dirixirme ao señor Gómez e dicirlle que, bueno, nós non llevamos a dar leccións de corrupción, neso o Partido Popular son uns maestros, xa yo teño que decir, de verdade, que aí, efectivamente, teñen vostedes o récord e están superando, creo que o permitible en calquer sistema democrático. En todo caso, creo que mañá neste Parlamento Imos a ter ocasión de debater sobre corrupción, sobre o grave dano que iso lle fai á democracia. Eu, en todo caso, tampouco quero derivar este debate a unha cuestión pois de cales son os méritos ou os deméritos do señor conselleiro. Poderíamos falar moito da súa traxectoria, verdade, na Xunta de Galiza, do seu paso pola empresa privada, bueno, efectivamente, de se iso forma parte da casualidade ou tamén desa porta xiratoria da que falamos. En todo caso, como digo, creo que hai outras cuestións que teñen a ver co modelo e co que está pasando neste momento no país que a nós tamén nos parece que o señor conselleiro debería de responder. Señor conselleiro, vostede non asume ningún compromiso sobre o futuro do ferrocarril no noso país. Prometeu até a saciedade na pasada legislatura Compañía Ferroviaria Galega. Primeiro era no 2009, despois era no 2010, despois era no 2011... e non fixo absolutamente nada. E vostede sabe que o que nós estamos reclamando é, primeiro, que o Estado ten que facer aquí as mesmas inversións que fixo noutros territorios, que o fundamental para Galiza é que contemos con unha rede de ferrocarril de proximidade. Sabe tamén que os anuncios que ten feito esa conselleira, esa ministra galega, poñen en perigo a maior parte das liñas de ferrocarril do noso país. E nós o que queremos saber é que vai facer a Xunta de Galiza. Vai a permitir o desmantelamento ou vais a constituir xa dunha vez esa compañía ferroviaria galega. E, efectivamente, cando se negocian transferencias, unha que reclame que o Estado faga aquí as mesmas inversións que no resto e que nós teñamos capacidade para xestionar esas vías de ferrocarril. Preocúpanos tamén moito, señor conselleiro, que non nos diga nada sobre a lei de costas. Porque como podemos falar de un consenso cando o Partido Popular fai unha modificación da lei de costas que é claramente un retroceso de moitos tempos, que vai a consolidar a ENCE, que quere consolidar a ENCE na súa actual ubicación e que deixa sin solución os núcleos do litoral. Parécenos gravísimo, señor conselleiro. E a Xunta de Galiza non ter nada que decir con algo que nos afecta de unha maneira tan directa e que, ademais, sigue poñendo e sigue deixando sin efecto as competencias que nesta materia ten a Xunta de Galiza. Nos presentamos enmendas no Congreso dos Deputados a esta lei, o Partido Popular non as aceptou. A Xunta de Galiza mira para outro lado. Queremos saber e queremos escoitar, señor conselleiro, cales son as súas respostas neste tema que nos parece que é, desde logo, moi importante. E mire, tema desafiuzamentos. Isto non é un problema de sensibilidades. Isto é un problema de responsabilidade. E aquí hai unha lei feita a medida da banca. Esa lei non contou co apoio do Bloque Nacionalista Galego, si tivo apoio do Partido Popular. E vostede sabe perfectamente, porque se non me equivoco sigue sendo deputado deste Parlamento, que hai uns días neste pleno discutiuse unha iniciativa legislativa do Bloque Nacionalista Galego para remitir ao Congreso dos Deputados, no que se propoñían alternativas de acción en pago, política social de vivenda, parar os desafiuzamentos, que se lle faga unha quita aos afectados e as afectadas por as hipotecas, e vostede votou que non, igual que o seu grupo. Nós xa sabemos que ora hai en tramitación dous textos sobre esta cuestión no Congreso dos Deputados, un promovido por unha ILP, por certo, que o Partido Popular tivo que modificar o seu voto pola presión e porque vivimos nese mesmo día como vai a persoas que se suicidaban por esta cuestión. Non me parece un problema de demagoxia, é un problema do que está pasando neste momento da sociedade. Cando se fala de persoas que se están suicidando, non estamos falando dun invento, estamos falando dunha realidade. E ante iso hai que reaccionar e vostedes teñen que decidir se están do lado das persoas ou están do lado da banca. De momento, os pasos que levan dados sitúanos a vostedes do lado da banca, porque para eles sí que hai miles de millóns de euros. De feito, acabamos de ver como se incrementa a débeda pública por ese rescate á banca. E nos decimos que hai que rescatar as persoas e que esa é unha política criminal, permitir que a banca se poda quedar abusivamente coa casa
e coa vivenda das persoas. E o seu plan sabe que é un parche e sabe que non lle vai a dar solución ao problema dos desafiuzamentos no noso país, porque, mire, todos os días hai desafiuzamentos en Galiza. Consello Xeral do Poder Judicial, 16 cada día, e vostedes dinos que están tramitando 22 e que a ver se dentro dun mes poden darlle solución. Eso non é responder á demanda que hai neste momento ante un drama tan grave. Insisto, isto non é un problema de sensibilidade, é un problema de responsabilidade. E, desde logo, a nós parécenos un atraco a man armada o que está pasando neste momento con este tema e con outros. Nada máis e moitas gracias.